A Asamblea dos Traballadores ratificou hoxe o preacordo por unha aplastante maioría. Carsa vai aplicar un ERTE. O ERTE sería empezaría o propio 25 de novembro, a próxima semana, e sería durante o ano 21 e hasta finais do 22. A afectación dos traballadores vai ser como máximo de 6 meses cada ano, é dicir, eso tamén está pactado no propio acordo. Pero nese acordo non se contempla a readmisión dos 15 traballadores despedidos hai 2 semanas, tal como demandaba o Comité de Empresa. Os representantes de Comisións Obreiras, sindicato minoritario e os da CIGA levantáronse da mesa para non ter que suscribilo. Nos abandonamos esa reunión, continuando, lóxicamente, o Comité de Empresa con ese mandato que tiña a Asamblea de tratar de regular condicións para todo o colectivo, lóxicamente, coa mellor salida posible, non? Bueno, despois de varias horas de reunión, sí, o Comité chega a un preacordo coa empresa, de forma tamén, queremos dicilo, democrática e, polo tanto, asamblearia, que é como ten que ser en este tipo de decisións, e sometelas ao conxunto dos traballadores, independentemente das valoracións personales ou colectivas que pode ter cada un. O que si contemple a creación dunha bolsa de emprego na que terían prioridade os traballadores despedidos. Nos, desde o primeiro momento, non contemplábamos que esta situación se pudera dar. Lóxicamente, eu creo que había unha sensibilidade por parte de todos que non podíamos, en un conflito destas características, perder ningún traballador polo camiño. Creemos que a carga de traballo, se non existe, habría que repartila entre todos e, polo tanto, sería outra alternativa. En este momento, nós seguimos a manter, e daquela o dixemos, que tiñan que estar metidos no propio ERTE, non foi posible. Se esta salida vale para que os traballadores en este momento podan ser recolocados na propia empresa a posteriori, cando aumenta a carga de traballo, nós vamos a loitar e vamos a seguir loitando para que se sigan formando parte da plantilla de Carsa. Porque insisten en que o lóxico sería que eses despedimentos quedasen anulados, os traballadores fosen readmitidos e se integrasen no ERTE como o resto do persoal.